Labregos do tempo dos Spúnniks en plena intervención reclamando que o panteón de galegos ilustres volva a ser patrimonio de toda a cidadanía. Pois si outro ataque máis, non? Cara a nosa identidade, a nosos símbolos, non? máis queridos e importantes, como xa ven sendo costume, non? A minha palabra que se me ocorre é desamortización. Século XXI, segunda desamortización. Veña. O leo e Armegajoná, García en sí, a irrupción de Vero Xenreira desamortizando labregos do tempo dos Spúnniks unidos por un verso de Celso Emilio Ferreiro. Sí, así comezou todo, a través de... Recordo que fora coa presentación dun monográfico sobre Celso Emilio da revista Rayanos, e aí nos atopamos, e como os dous, en certo modo, somos cantautores, non? Porque estamos facendo uso da palabra, pois aí foi como nos atopamos o Leo máis eu, e máis tarde se incorporou aquí o compañeiro, e aí estamos. De alguma forma, o espírito é coller todas as músicas de loita, non? Casi do autor dos 70, o punk, o hip hop, bueno, co noso... Claro, e o punto de partida foi o noso Vinicius de Moraes, que é Celso Emilio Ferreiro, o primeiro cantautor. É que hai que insistir nesa idea, porque dicían os agoiros que era o poeta da loita contra a ditadura, pero que despois era unha poesía conxuntural que ia desaparecer, e vemos como neste século XXI a súa verdade poética trascende en todas as claves, en hip hop, en clave punk. Que ten Celso Emilio? Celso Emilio rapeiro. Pois é que a súa poesía é moi musical, non? E sobre todo a cuestión temática, non? Os temas que trataba, pois a nos influencian moitísimo por eso, non? Pola trascendencia que teñen políticamente tamén. Ainda vixentes actual. Totalmente. E digo, Celso Emilio que abre ese rego de músicas moi intensas de amor e loita, aparentemente esquecidas, pero que viven e que xermolan na vosa gorxa. Falo, por exemplo, de Fuxen os ventos, de Subamonde, de toda esa tradición que reivindicades. Sí, nós somos como unha especie de orquestra revolucionaria. Recuperar todos os grandes éxitos da nosa banda sonora como país. E nada, o propósito é ese, é ir en contra, que penso que é posmoderno, é falso, que a poesía se de circunstancias, non, de feito, os versos sobre Arafat de Resentidos, por exemplo, non era o máis feo do telediario, pero non poden prescindir de ti. Efectivamente, o máis feo do telediario, pois iso é eterno. Arafat, por exemplo, era o máis feo do telediario, Arafat é eterno, Arafat non é de circunstancia ninguna. E reivindicando esa tradición de amor e loita, xorde o clásico dos clásicos, o retorno de Vero de Xenreira. Miña nai querida. Desaparecido e volve a resurdir o Érguete e todo o poder de Xenreira. Non son Xenreira, fon parte de Xenreira, pero máis que nada, despois de todo este tempo paradiño, dedicándome un pouco ao meu, non? A remasterizarme un pouco a min mesmo, pois nada, topei ca xente adecuada, non? Para levar un proxecto así, dos que a min me gustan, non? Así bravos como os cabalos das bestas. É proxecto de intervención, non é unha actuación estándar, acabamos de velo agora mesmo, temos visto moitas veces actuando, en principio cantando volos dous, logo con Vero, que chegades mesmo á improvisación e ao transo hipnótico, que rachando xornais, e creando sobre novas do día. Falade como son esas intervencións. Bueno, pois a improvisación está presente porque, como é desde un punto de vista pois bastante informal, non? Como di Leo, é unha especie de orquesta revolucionaria, porque collemos os hits da historia do noso povo, non? Sobre todo cancións que teñen que ver coa loita, e tamén os temas propios, non? Entón aí mezclamos o punk, mezclamos o rap, e logo hai unha parte tamén importante de improvisación. Non somos moi amigos de ensaiar. É que a improvisación é máis, é inevitable. Non sabemos moito, desde que estaba a ver ensaiamos un pouco, antes nada. E a Tonai tomoulle esas medidas a García, digo para facerlle o traxe tamén de Ribeirán, ou ainda non? Non se deixa, García, que senón... Dicían do Seca Afonso que era andariño e cantor. Vos, evidentemente, sodes andariños e cantores, o Leo mesmo andariño e corredor pola Rúa do Príncipe, como temos comprobado en anteriores edicións. E ti, García, estiveches en México, en Cuba, en Guinea-Bissau. Hai que andar polo mundo para... Que bonito é. Andar polo mundo, que bonito é. Que recortes collestes desas aventuras? Bueno, pois, moitos, claro. Sí. Alguna sensación, por exemplo, México?
Bueno, pois México para min ten unha importancia tremenda polo que significa, ¿no? A historia dos povos originarios que ali están resistindo, ¿no? Entón hai moitos paralelismos tamén co noso povo, sobre todo para min son un exemplo de dignidade tremenda e unha referencia total, ¿no? O movimento zapatista e o que eles foron capaces de construir, ¿no? O que eles definen como autonomía indígena, coas súas propias formas de saúde, de educación, de goberno, a marxe dos partidos políticos e a marxe do Estado, ¿no? Entón, todo o que eles están construindo, todos bastante escarallados, pois é unha referencia total para min, entonces é unha cuestión de irmandade. A García xa non lle dá máis a Jorxa. Algúa mensaxe planetaria que es enviar? Si, bueno, que estamos aquí para liala, vais que nada, non? Para sorprender moita xente e de tirar moitos tabús e de disfrutar da nosa cultura e da nosa contracultura e de non poñernos límites nunca, como persoas e como galegos e como galegas. Porque é acción, non? Máis praxe e menos ralladuras. Desamortización, acción. Falou Vero, falou ben, e imos con esa pegada que trouxeches de América. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale. Que le vaya bonito. Güey.